polo tanto, tamén iso se traslada. A portavoz do PSDG no Concello de Chantada, Raquel López, criticou hoxe o goberno local pola súa inacción ante as rebaixas acordadas por acordo plenario sobre a contribución. Presentamos distintas alternativas, sempre se negou, dende a maioría absoluta de INTA, pero chamamos a atención que no mes de marzo deste ano unha das nosas iniciativas, a nosa moción, foi aprobada. Naquela moción o que pedíamos é esa rebaixa da contribución rústica do 0,403, que é o mínimo, máis do 0,3 non se pode baixar, e pedíamos tamén unha serie de bonificacións para as actividades agrarias, incluso para os pensionistas. Como digo, aquela moción saiu adiante e o alcalde dixo que estaba en disposición de levar adiante esas medidas. Incluso puxo datas, puxo o mes de xullo, pleno ordinario de xullo, ou pleno ordinario de setembro. Pois ben, pasou o pleno ordinario de xullo, pasou o pleno ordinario de setembro, estamos no mes de decembro e non se fixo absolutamente nada, non se presentou ningún estudio económico, nin se aprobaron estas medidas para esa rebaixa, co cal todos os veciños o ano que ven terán que seguir pagando o mesmo, porque estamos fora de prazo. Cando remate o ano xa seguirá en vigor as cantidades que estaban o ano anterior sen que o alcalde movera un só dedo neste sentido, a pesares, como digo, de existir un acordo dunha moción en pleno. Despois, bueno, pois o ano que ven, se ten a ben facelo, que xa non sabemos se vai a querer facelo ou non, pero se ten a ben facelo, que informe tamén aos veciños de que no ano 19 van a pagar absolutamente o mesmo, porque dende o equipo de goberno non se fixo o que había que facer.